Estamos na Gateira, na Lama. Sí. E aquí camiño do Pelete, xa cerquiña. Isto pertenece á parroquia de Covelo. De Covelo, de San Sebastián de Covelo. San Sebastián de Covelo. Aquí hai, bueno, viñamos a ver un peto de ánimas e estaba pechado. Cando están pechados, pero fortuna, que encontramos a dueña no, a que ten as chaves do tesouro, Solmira. Sí. E claro, lle preguntamos a historia, porque nós vimos, facemos peo detrás, sempre hai algo. Sí. Quen fixo este peto, Solmira? Foi un señor que chamaban Mansamino Portela Iglesias. É porque o fixo. Ofreceuse cando veu da guerra seca. Da guerra tuvo que ser pola fecha sería porque de África. Vai logo facer 100 anos no peto. Sí, tuvo que ser na guerra de África. Este home, claro, o normal é que se viría entre a espada e a parede. Ofreceuse e fixo. E vexo que está moi cuidado. No, cuidado agora non está, mire, te puiden traer por limpiar. O que temos visto por aí, este retablo está o San Antonio. Sí. E as aniñas, e aí o Niño Jesús. E me dicía usted que isto é da comunidade. Sí, é daqui dos veciños. Vale. A chave tiña aquí unha veciña, pero marchou e deixoume a min. Cantos son aquí na Gateira? Agora somos 5 ou 6. O sea que non queda nadie aquí. Pouco. Mi madre, que revolución. Que revolución de cans. O sea que hai máis cans xa que veciños. Que veciños, sí. E máis vacas que veciños. Mirema as vacas e atrás que veciños. Dame moita pena que queden perdidos. Sí. Pois, Solmira, gracias por non hai de nada que por abrirnos o peto. A mí non me custaba nada. Para nos é un favor moi grande. Pois moitas gracias. Hasta logo.